haber algo que preste máis con un diazo así no mes de noviembre. Pico, tú que opinas? Bueno, creo que este é o primeiro vídeo no que falo directamente á cámara. A verdade é que costa. Non sei se colle costumbre co tempo, se vai ser sempre raro, ou se non o volverei a facer.
Día 2 de vacacións. Antes tocou paseo en bici, non gravei nada. Apetecíame disfrutar da bicicleta polos sendeiros e por aí, sin cámara ni nada. Hoxe paseo con bico, na playa, baño e nada, seguimos de paseo.